Vouche enseñar as mellores noticias da semana, do mes, da quincena, as máis espectaculares, vale? De Galicia, del mundo, de España. Galicia, el mundo, España. Por ese orden. Por ese orden. É o que nos interesa. Galicia, el mundo, España. Kiko Rivera acusa ao técnico do Olympus de boicotear a súa actuación en Portonovo. O tema foi: chegou ali Kiko Rivera e dixo: vou cantar unha canción, quen está aquí? Olympus. Hostia, non trouxe, non trouxe equipo de sonido, porque é un detalle que os músicos a veces se olvidan, sabes? Home, vas cantar a un sitio, olvidaste do micrófono, do equipo de sonido, do técnico de sonido. Detallitos. Pois chegou aí Kiko Rivera e dixo: non sabedes o que me pasou, chavales. O equipo de sonido. Quen está aquí? Olympus. Non sei quién é este señor, pero, señor Olympus, me deja usted el equipo de sonido? Sí, home, sí, veña, sube. Sube a cantar e, polo que sea, o técnico de sonido chegou un momento que lle baixou o sonido. O sea, lle quitou todo o sonido a Kiko Rivera. Entón, Kiko Rivera acusa ao señor técnico de sonido do Olympus de boicotear a actuación en Porto Novo. Creo que non fallei nada, non? No. Todo perfecto. Mellor que Socialité. Kiko Rivera, Portonovo, Olympus. O combo xa é flogueras. Pero fai moita gracia que lle chame boicotear a que lle apague o volumen. Eres Kiko Rivera, estás cantando, apaga o volumen, tanche facendo un favor. Boicotear sería que lle deran volumen. Claro, en plan, fun tocar e un hijo de puta a darme volumen a que me escoitara a xente. No. Queres que che poña como puxo Kiko Rivera nas súas redes sociales? Sí, por favor. Investigación. Equipo de investigación. Chan, chan, chan. Pon Kiko Rivera no seu Instagram. A xente de Portonovo maravillosa, chovendo, aí estaba, saltando e bailando. Non creo. Non eras ti, Kiko. Eran os Cuba Libres. Sacas os Cuba Libres a xente de tanta bucheando toda a noite, olvídate. Actuábamos no escenario da Orquesta Olympus e o seu técnico de son é de dicir que é un tremendo HDP. A ver, pode significar calquer cousa. Aposta y queriéndome joder la noche me apagaba el sonido, me bajaba la música, me apagaba el micro y cuando volvía a subir la orquesta todo correcto y maravilloso. Te digo una cosa, amigo, ni con 1000 orquestas tenéis el cariño de la gente que tuvimos anoche. Hay que respetar al artista que sube al escenario. Non se puxo tan intenso cando entrou presa a súa nai. Recordemos que o post que puxo Kiko Rivera cando puxeron presa a súa nai foi: mamá, onde está o mando da tele? Tiña as preocupacións moi claras. Jódeme que, para empezar, se che fixo unha putada ao técnico de sonido, non enmarrones a todo a Olympus. Porque o baixista que culpa ten? Están agora os fans de Kiko Rivera acosando ao baixista do Olympus, está ele super preocupado, pois sin ter nada que ver. E depois, unha cousa, Kiko, a ver, estaría botando a culpa ao técnico de sonido. Non serías a mellor ti que non tes puta idea de nada. Porque este é capaz de estar cantando así, facer así, apagou o micrófono. No, que tens que poñelo na boca, Kiko. Espabila, joder. Que lle botas a culpa aos outros? Mira, esta noticia seguro que vistes foi super viral. Un cura que non quixo bautizar a unha cativa porque a súa madriña, ou a que iban querer poñer a súa madriña, vive cun home sen casarse. Fai moita gracia porque di a noticia que di que aos pais non lle exigen tanta responsabilidade, pero para os padriños sí que hai uns requisitos máis duros, como de llevar unha vida coherente. Pai, nada, que total os pais que teñen que ver na educación dun rapaz. Nada, pero o padriño, cuidado, O padriño, que recordemos, non lle deixa bautizar a unha nena porque está vivindo con un home sin casarse. As obligacións dun padriño é comprar unha rosca na Pascua. É todo o que tens que facer. Pero para eso é imposible estar vivindo con un home sin casarse. A mí me moita gracia o de ter unha vida coherente. Por se hai que ter unha vida coherente para ser padriño, como estará o Mar Montes nese tempo? Non vai ter unha filla na vida. Moita gracia máis que di, hai que ter unha vida coherente. E di un fulano que vai en falda. Que me falas de coherencia de usted, señor, por favor? Ademais que por vivir con un home que ao mellor simplemente comparte piso. Porque, joder, ti podes vivir con un home e non ter sexo. Mira os matrimonios. Sabes o que che digo? Estás botando aí as mamparas al vuelo sin ter por qué. Vou che falar unha cousa, que sei que a ti este tema non che gusta nada. Pero, bueno, foi moi polémico esta semana e quero dar a miña opinión sobre ele, vale? É o tema de Leonardo DiCaprio que di que, bueno, que a xente dá por suposto
que corta cas mozas cando pasan dos 25 anos. A miña opinión é dame igual a edad que teña a xente. Dame igual que un teña 20, outro 40, un 30, outro 60, dame igual. A mí o que me jode é ver xente guapa con xente fea. Quero dicir, que Leonardo DiCaprio este con un chaval de 25, bien. Que Kiko Matamoros estea con Marta Sálamo ou Álamo, ou como se chame, mal. Porque non é cuestión de edad, é cuestión de belleza, é de guapura, é que as cousas bonitas pegan que as cousas bonitas. Entón, é con Kiko Matamoros non pega ninguna cortina. Gustaríame facer chistes sobre o Leonardo DiCaprio, pero xa os fixestes todos. Entonces, xa está, vale? Xa veo o señor comedia, veo e dixo, ei, xa se fixeron todos, por favor, parade. Non pode ser tan pesados de coller un tema e todo o días a facer os chistes, que aparte son todos os mesmos, lo siento mucho. Que sí, que Leonardo DiCaprio deixa as mozas con 25 anos. Eso xa se facía chistes con 25. De feito, fai, creo que 5 anos, ou así, Ricky Gervais xa lle fixe un chiste. E era o mellor chiste que se podía facer. Que dixo, a película Once Upon a Time durou 3 horas. Leonardo DiCaprio foi ca súa moza a premier e cando acabou a película xa era moi vello para salir con ela. Entonces, sí, moi gracioso, ya está, Vixade ao pobre DiCaprio. Pois será delas e del. Si el yo di, mira, que sepas que isto, o que cumple 25, adiós, acabou. Aquí hai contrato de permanencia. Depois xa miremos se renovamos, que vai ser que non. Pero eu non vou joder, non joder, é máis exigente Leonardo DiCaprio que Movistar. Imagínate que eu tuvera 22 anos e me enrollo con Leonardo DiCaprio e dime, queres ser mozo? A mí non me pode pillar de sorpresa que con 25 me mande tomar polo cu. Imagínate que empezas a salir con Melendi e cheira a porro na casa. Hostia, que encontrou e non se podía saber. Home, tronca, que queres que che diga? Vouche enseñar a seguinte noticia que me impactou moitísimo. O dinosaurio máis grande de Europa podría estar a menos de 4 horas de Ourense. E dixo eu, e cando vivía Fraga? Estaba ao lado. Por que a noticia isto ahora? O dinosaurio máis grande de Europa está en Ourense. E dixo Abel Caballero, por agora. Tamén te digo unha cousa, está a menos de 4 horas en Ourense porque non colleu o ave, senón levaba 7, 8, 9 ou 10. É que, sabes o problema? Que ti dis, está a 4 horas de Madrid e pode ser, 20, é dicir, un abanico brutal. Ti dis, está a 4 horas de Ourense, pode ser ao lado, pero que as carreteras de mierda que temos en Galicia tardas 4 horas en chegar a calquer puto lado. Está en Allariz. Claro. Siguiente noticia. Sale de fiesta con amigos y se despierta a la mañana siguiente enterrado vivo en un ataúd. Este fulano, ¿quién eran os amigos? Os de Sálvame. Hai peor ambiente neste grupo de amigos que no vestuario do PSG. Non lle fixeron un favor, porque ti imagínate que o tipo se pasou cos incas. Ao mellor dixaño, pois mira, deixamos aquí 5, 6, 7, 85 horas. Claro. E xa dormes a monda, verdad? É que non toparon outro sitio mellor, eu prefiro dormir aí que nun, eu sei, nun banco. Ou nun Xativiz. Que eu estou seguro que isto pasa moito, que dixeron, sabes o que é o mío para resaca? Dormir nun ataúd enterrado na terra. E... Porque isto, si, sona eso, a xente que che di, ui, que resaca teño, sabes que é bo eso? E sempre che ten un normalado. En plan, bebe máis. Home, en principio non. A xente que che di, tes agujetas, fai máis exercicio. Home, en principio non. Que gordo estás, mételle unha cotilleta. Claro. No, joder, non funciona así. Sabes o que pasou seguro? A que lle mola liouse con outro. E eles de colegas, sabes? El iba a estar fatal. Porque imagínate que ve eso, iba a estar fatal. El ahora mismo está pensando no de que vai morrer e importalle menos o da chavala que se levou con outro. Entón, por animar... Grande. Claro, deronlle un problema máis grande para animarse, sabes? Como esta xente que diz, ai, como me doi o codo, e dache unha patada e dixe, que non che doi o codo. Pois eso. A xente que vos enterra viva nun ataúd, esos son colegas de verdad. Non son xente tóxica, son colegas. Colegas, amigos de corazón. Porque ti sabes o que, ti pensas que aos amigos lle apetecía pois ir a buscar un cadaleito, poñerse a cavar un burato, meter ao fulano, enterralo... Non, por favor. Eu debo dicir que pasei resacas ben peores que enterrado vivo. E tu veches amigos peores tamén. Por exemplo, eses amigos que che chaman ás 9 da mañá dun sábado para ir xogar ao tenis. Que amigos son estes? Eu prefiro que me enterren viva. Barra carallo. Siguiente noticia que me encantou. Unha muller vive en Cangas cunha 30 de gatos, unha gaviota e un can.
como somos o ser humano tan especista que vemos esa noticia e decimos, por que unha gaviota? Sabes? Ten 30 putos gatos, pero vemos, eso nada. Unha gaviota? Por que ten unha gaviota a señora? Ah, xa sei que pasou, joder. Claro, a señora tiña 30 gatos. Tiña un aeronero que nin Dios. E a gaviota pensaba que era unha praia. É que estaba confundida, joder. 30 putos Bien. gatos. Bien. Eres un can. Hostia, pasan as máis putas con licenciado en Sálvame, putos gatos aquí. Ti sabes que aos cans lle hai que dar moita carne porque se acostumbran a comer animais. Se das carne cruda, acostumbran a carne cruda e non queren outra cosa porque están feitos a eso. Entonces, pois iso é o que lle pasa ás gaviotas cos chetos rizos. Despois non queren outra comida. Comen na playa o cheto rizo e despois... Que me ves aquí con a meixa? A mí dame cheto, joder! Tríalle nombre a cada gato. Porque... Sabes? Ti normalmente tes 3-4 cans na túa vida. E o cuarto xe che empeza a costar poñerlle nombre. É como... 30 gatos. Eu creo que te chamando Michi a todos, xa estaría. Claro, e por iso a expresión de Michi, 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 estás xa chamando a todos.